Fermosísima raíña das festas dos San Lucas e xentilísimas zonas de Socor de Honor, moi ilustre señor vicario general da diócesis ilustre de Mondoñedo e Dumio, señor alcalde presidente do excelentísimo ayuntamiento desta insigne cidade, distintas autoridades académicas, universitarias, judiciales, militares e administrativas, boas tardes e ditoso outono nesta cunca de viño maravilloso que este mes ofrece neste val de Mondoñedo a todos os que sentimos a grandeza de Galicia e a dedicación fonda e definitiva da poesía. Mais aquí, miñas donas e meus señores, acontece unha cousa extraordinaria, un deses feitos que só se producen cada 7 ou 8 séculos, eses feitos que de nenos pensábamos que só acontecían nas maravillosas fantasías shakespearianas. E é que vós, ilustres señores, autoridades que teño mencionado, en este íntere, perdonade que vos diga, non sodes nada. Non tedes bastón nin autoridade nin nada. Toda autoridade está en esta fermosa rapaciña porque significa belleza, significa poesía, significa ese lume azado que sempre brillou a través de Galicia e, polo tanto, agora, eu non sei por quanto tempo vamos a vivir no relembro e na lembranza daquela edade de ouro, daquela edade do paraíso en que as fadas feitas e tecidas coas raiolas divinas do abrente, as fadas que se moven ondeando como as escumas dos mares románticos e occidentales, as fadas feitas cos fíos tenues desa evaporación dos lagos que vega a ser como a respiración dunha dona encantada e dormida pensando seu amor, todo iso concretado desta fermosa rapaciña, apenas unha nena, nacidas nos soños máis fermosos da xente da raza de Galicia, é quen manda en Mondoñedo, en súas rúas, en seus ayuntamientos, en todas estas montañas que aquí baixan, e, polo tanto, eu coido que neste intre, hasta aqueles máis terribles republicanos estoicos, aqueles que levantaron as sicas nacidos de marzo para matar a César, hanse de sentir monárquicos desta monarquía única, decisiva e definitiva para a belleza e para o porvir destas terras nosas de Galicia. Eu falo agora como vello peregrino de todos os camiños de Galicia. Son casi un octogenario. A miña mau xa trema. Teño percorrido os camiños de todos os santuarios. Teño rubido a eses castros verdecentes a cuya soma durme Merlín, ben o sabe Cunqueiro, dominados pola cruz. Chego ahora a Mondoñedo con ese sentimiento profundo de respeto e de emoción. Millor hubiera sido silencio. Mellor hubiera sido aproveitar esta especie de clepsidra que o outono fai pingar con gotas de ouro en este maravilloso relós de paisaxe de Mondoñedo. Mas é preciso falar. É preciso que evoquemos eses mortos que non son mortos, senón que están sempre presentes, vivos e actuantes no fogar do noso corazón. Mas dirantes de que eu quixera evocar aquí, na súa terra, a memoria daquel grande poeta dos oríxenes e das soedades, aquel gran home que amou o ermo, que amou a montaña como próximo ao ceo, aquel home que foi meu amigo, porque moitos anos tecebamos cos fíos do liño dos recordos e coas esperanzas da poesía aló, a vista daqueles horizontes espallados das bocarribeiras do viño ouriense. Falábamos dos poetas, falábamos dos labregos, falábamos de todo, dirantes que chegue a esta soleira, a este umbral solemne, no cual entro eu, emocionado, conmovido e cheo de profundo respeto, dirantes deixádeme que saúde a estes poetas mindionenses ou chamados por prestigio de Mondoñedo, que ven a ser como unha especie de roseira monástica e dispal, de roseira poética no hortus clausus do seu paisaxe. E aquí resonaron os versos de Arcadio López Casanova. En Arcadio López Casanova, nós os vellos,
miramos esa profesión de fe que é verdadeiramente santa, que luce nos ollos dos adolescentes e na súa frente pura, porque pertenece a esa xeración de mozos poetas galegos que por fora de todas as apariencias de belleza de Galicia sinten no seu corazón a profunda dor da nosa terra. Son os que saben o que significa o ser galego no concerto das almas e das culturas do occidente de España. E eses muchachos, eses rapaces, teñen para nós algo sagrado. Aparecen revestidos dun carácter heroico, como os antigos aedas que salían a conquistar pro norte aquelas preseas que nos tempos gregos reservaban os Apolos hiperbóreos para os seus máis dedicados mensaxes. E eu teño que saudar aquí a Díaz, teño que saudar aquí a Cunqueiro, primeiramente. A Cunqueiro, porque en Cunqueiro eu vexo por enriba e por abaixo de toda a súa grandeza de poeta, de súa profunda sensibilidade que ven a ser como unha veoira blanca no medio do ermo que vai recollendo e vai interpretando todos os aires vagorosos que andan polo mundo. Eu sabedes, meus amigos e irmáns, o que vexo en Cunqueiro. Vexo un daqueles discípulos armoricanos vidos do norte co obispo Mailó, porque din que Mondoñedo foi, e deu ser, si certo, unha sede bohemia, unha especie de obispado errante. Que fermoso é o camiño, que fermoso é aquel obispo que encendía cada noite o seu altar para celebrar nas aras da alborada unha misa nova. Entre aqueles bretóns, aqueles armoricanos, aqueles celtas do occidente, de ollos que se volveron verdes por contemplar sempre o fulgurar do sol das olas no infinito océano Atlántico, un deses non quiso seguir e quedou vagante na noite, nos luscofuscos da noite, na fronteira da grande selva de Brocelianda, o son dese vello Merlín coa súa flauta, e ese foi Álvaro Cunqueiro, que nos presente un universo que por enriba do realismo ten o engado neno de todas esas maravillas dos sonos. Vive no sono da Atlántida, no sono da armónica, no sono de Merlín, no sono os cabaleiros do rei Artús, e por eso é o poeta que se concerta dunha maneira maravillosa con esta beleza ao Val de Mondoñedo, e en este Val de Mondoñedo en que sonan tantos ecos, porque é como unha caixa de música en que se escoita o palpitar das veas e do sangre de tantas xeracións antigas. Hai un momento en que son unha nota terrible, unha nota tremenda, que aquel machadazo que cortou o cuello de Pedro Pardo de Cela o 17 do mes do Santo, do mes de Nadal de 1483. Ese machadazo resoa sempre de historia, como resoa nunha bóveda dun templo inmenso un sacrificio. Ahora vamos a ver o que dicen os códices e o que dicen as historias, porque a lenda creada por o corazón do povo, ese gran poeta multiforme que ten tantos corazóns como penedos aí no ermo e que ten tanto entusiasmo e tantas vibracións como o vento que vai sobre as agras loiras do centeo despertando novos temas, celebrouno e exaltouno. Eu recordo que nas miñas neneces antiguas, cando eu estudiaba Historia de España e Historia Universal, me atribulaban 3 cadaleitos, 3 tremendas sangres degolladas. Unha, a sangre de don Álvaro de Luna. A sangre de Álvaro de Luna tiña algo do Romanceiro, tiña algo da gracia de Castilla dos Trastamara, tiña algo desas mapoulas, desas amapolas que brillan sanguentas no medio dos grandes e durados trigales de Castela. Despois había o sangue de don Pedro Calderón, o decapitado don Rodrigo Calderón, o da horca, o da honra tremenda, na época dos Austrias. Aquela sangre coallada era xa unha sangre de magistratura, era xa unha sangre como o roxo deses grandes pendós e deses grandes ornamentos con que se decoran os palacios dos Austrias, e tiña algo dese sangue espeso e xa triste, deses terciopelos en donde fulgura un solpor tremendo. Pero entre os dous, entre a sangue de don Álvaro de Luna e o sangue de don Rodrigo Calderón, hai unha sangre pura, unha sangre noble, unha sangre que é do color das abrulas que nacen nos roquetos de Galicia, que a flor perilete Noriega Varela, e ese sangue xeneroso, ese sangre puro, ese sangre digno de ser levantado tamén nun cáliz,
neste occidente poderoso e poético que presente sempre unha nova aurora é o de Pedro Pardo de Cela. Por eso, nós en este intre, cando aquí nos xuntamos todos a celebrar a memoria de Noriega Varela, non podemos evitar estes recordos que son fermosos e nos van preparando pouco a pouco a presencia daquel grande poeta e daquel grande amigo. E eu saludo tamén a Díaz Jácome, porque Díaz Jácome representa na poesía galega ese tono lírico, ese tono miúdo, ese tono intimista tan difícil de conseguir, que venga a ser así como o resplandor da lúa sobre as bellas tampas, a lúa en Compostela, nas lousas de Compostela, e nos silencios do río Sisto e Pelourinho, e nas ondas do Cantábrico e do Atlántico, ese mau da lúa vai despertando pequenas e íntimas presencias, ese intimismo lírico tan fondo e tan consustancial con a nosa terra está por el representado. E aquí tamén se ten levantado por Arcadio Iglesias Casanova un monumento, unha breve poesía, unhos poucos versos que sirven para manter enérxica sempre a figura de Aquilino Iglesias Alvariño, o poeta que soupo verter en taza de buxo o viño de Horacio dunha maneira maravillosa que conserva o seu sabor e conserva a súa esperanza e o seu íntimo contentamento. O poeta das soledades de Lamaride, o poeta dos labregos, o poeta que baixo unha forma solemnemente clásica, respetuoso coa arquitectura dos versos, coa beleza das sílabas, coa gracia dos hemistiquios, con todo este arte literario que ten de orfebrería e que ten hasta de mística, porque nelas almas das palabras latexan profundamente, sentín como poucos a dor do povo galego, porque baixo a súa poesía e baixo as súas arquitecturas clásicas e fermosas, como grandes avenidas de buxos e de alciprestes que conducen un paso maravilloso, había un poeta social que posiblemente non dixo a súa derradeira palabra, pero que aí está o seu acento para redimir os pobres, para redimir os desditados. Aí está o seu testimonio fulgurante e profundo. Noriega Varela, eu veño a falar nosa terra, eu veño con medo, veño con emoción, mellor houbera sido a calar. Eu quixera, por encima de todos estes protocolos tan admirables que nos envolven, coller unha presa de terra de Mondoñedo e Vicala, en honra do que foi grande amigo, porque Noriega Varela, meus amigos e señores, Noriega Varela foi un home conteste, grave, serio, maino, como unha carballa da terra luguesa, unha carballa cuyo cerne é sempre eterno, é sempre fresco, é sempre enamorado, é sempre gentil, e a súa tona exterior é enrugada, xa de líquenes, xa de ramallos, atura todas as tempestades e todos os ventos do inverno, e cando todo parece vencido, e cando parece que as potencias cegas da naturaleza e esa álxeba terrible do inverno que está escrita nas ecuacións das grandes estrelas de xaneiro e de febreiro e desa pureza cristeína e órfica, matemática e terrible que só os poetas soden aturar, ese carballo solitario do ermo produce e brota en gromos verdecentes donde cantan todos os aires e donde pousan todos os paxaros. Eu respeto e quero a memoria de Noriega Varela como un dos grandes amigos cuya mau sempre se estendía bendecindo e estreitando, en cuya boca nunca houbo mentira, en cuya alma xamás se uniquidade fixo niño, en cuya esperanza endexamais as utilitarias consecuencias do tempo, nin as comodidades, nin o niñeiro, nin os títulos, nin os diplomas, nin os cargos tiveron importancia ninguna. El contentábase con ser un montañés, contentábase con ser un cidadano de Mondoñedo, contentábase, sobre todo, con vivir profundamente esta atmósfera da fala de Galicia, porque a fala, meus amigos e irmáns, unha fala como a galega, estremecida por todas as arelanzas do porvir e por todos os recordos de tempos pasados, ven a ser como un aire, como un clima que se respira, que se vive, e por iso Noriega Varela sempre viviu dunha maneira respetuosa e gentil. Era un home amigo das festas,
porque co povo sentíase contento e tranquilo. Era un home ao cual as rapaciñas da aldea e os camiñantes buenos dos camiños e os vellos e labregos inclinados sobre o surco e as velliñas que miran sempre na iglesia a maravilla no milagro no momento en que Jesús na man do sacerdote se levanta. Todos tiñan confianza con él porque sabía que se achegaba a eles con humildade, con irmandade. Nunca quiso explorando os fondos misterios da terra e da xente de Galicia facer un traballo científico nin recoller papeletas para unha misión de folclore, non. El iba como un irmán, el iba como por unha terra maravillosa, e por eso el, quixéramos agora imaginalo, vos poder imaginar millor que a min, porque vivides moitos de vos en Mondoñedo, nasceu primeiro a aparecer no mundo, a cidade, coas súas campanas, co seu cabildo, cos seus cabaleiros, a cidade que ven a ser unha cousa distinguida, elegante, señorial. Hai en Mondoñedo un acento parciano. Naquela época, as leccións do seminario tiñan un sentido humanístico, un sentido enciclopédico. Entonces a catedral, cos súas grandes funcións, atraía moita xente. Estas pequenas cidades como Astorga, como Tui, como Ourense, como Mondoñedo, como San Martiño de Tours, como tantas outras das Galias e de España e de toda a terra do occidente, fixeron a verdadeira civilización, a verdadeira cultura ás almas, porque ofrecían en pequeno todos os froitos, todos os licores, todas as flores da cultura, e por eso as grandes funcións religiosas, cos seus ouros, cos seus incensarios, cos seus grandes e recamados oradores sagrados, cos suas citas de escritura e dos poetas helénicos e clásicos, viña ser como teatro, viña ser como ópera, e as paisaniñas e as xentes viñan emocionadas a contemplar todo aquel desenrolo de grandes acontecimientos. Pero Noriego ao mesmo tempo sentía que esta cidade gentil, esta cidade cultivada, en donde os araos e en donde os libros e os versos eran profundamente estimados e se desarrollaba dunha maneira feiticeira a vida das grandes familias en boa posición ergueita, había outra cousa máis profunda. Había a lengua da xente, todas as mañás as leiteiras traían no seu leite, traían a mañán inteira, e esa mañán era o consolo, e esa mañán era entusiasma, e entonces desde neno sentiu a chamada das aldeas, a chamada dos camiños, a chamada das corredoiras, das fontes que cantan baixo a lúa e que recollen a derradeira palpitación das estrellas, sentiu o encanto das mozas carpasonas e ese cantar inmenso do povo galego, no mismo no mar que na terra, está constantemente desenvolvendo desde os tempos prehistóricos e ha de cantar sempre hasta a consumación dos séculos. E entonces Noriega Varela, que había recibido con emoción verdadeira a salutación dos clásicos, porque, meus amigos e irmáns, para un estudiante, para un rapaz de 10, de 11 anos, de alma sensitiva, quen poidera relatar a emoción de ler Horacio, o verso latino, a cadencia antigua, entrar en ese lucus, en ese xardín das musas, que está composto de roseiras que van trepando por os cipreses, unha cousa exixente, precisa, viva, en donde as grandes cabaleiras loiras, as antiguas donas, parece que se enlazan coa armonía dos versos, donde unha armonía homérica, unha armonía dos bellos mares e, sobre todo, aquel estilo de universo sentido dos órficos, porque toda a cultura greco-latina está atravesada por este aire embalsamado que ven do paraíso atormentado dos órficos como nunha filosofía, e todo o último hora ven de Platón, e por lo tanto os poetas que se aloxan en esta grande caverna do mundo que a interpretación platoniana na historia sinten máis inmediatamente a belleza do mundo que rodea, a belleza da luz increada, e por eso lendo Ovidio, decía Noriega Varela, Señor, Señor, Ovidio foi o primeiro que chamou armoniosos os pinos, lendo Ovidio, lendo Virxilio, aquel Virxilio que era un galego, que era como un chantre campesino, que sentía o xermolar das colleitas, e gozaba coa poda das vides, e sabía cando secaban os paxaros, e sabía armonizar os enxames de abellas das constelacións do ceo, coas flores dos campos e coas traballos dos peureiros, e sabía como os vellos, cando se
retiran e tenden as súas palmas caro lume, ven cantigar no lume na Sabina ou en Nápoles ou en Terracina, ven cantigar todas as grandezas nove do universo e a esta interpretación órfica e esta interpretación pitagórica do mundo. E isto sentiu-no profundamente Noriega, e por eso súa musa foi evidentemente latina, pero non foi un latinismo de escola ni un latinismo de academia, sino un latinismo da terra íntima, da terra en donde se desenrolan as raíces máis sutiles dos árboles e das culturas, da terra en donde podrecen e se fan trascendentales os mortos, na terra en donde están as raíces e donde están as fontes. Por iso Noriega ten esta cousa telúrica e profunda, e por iso cando deixou o seminario, seguindo a chamada deses caminiños que chega a Mondoñedo, e co principio parece que dá un paseo orela das aguas antiguas que van nos muiños cantigando, pero logo levan pros sermos, levan para arriba. Por iso Noriega, nos seus pasos por a terra de Galicia, que se poden representar como os momentos de encarnación sucesivas dun grande espírito, primeiro encarna en Foz, nas beiras do Cantábrico, e non permanece lexano aquela salutación de Nicomedes Pastor Díaz e aquela chamada a Sireo Norte, pronto a deshodras sentir sirena el concierto divino. Solo el planto del mar sobre la arena y el ronco son del caracol marino, el sentir profundamente esta voz tremorosa do Atlántico do mundo, pero que chamaba outra cousa, e dali subiu as terras de Trasalba, as terras de Trasalba. Cantas veces, sendo este vello que vos dirixo unhas palabras agora, casi un mozo, salía polas costas do Rodeiro e salía camiño de Fechos para falar con Noriega, que avanzaba sempre coa súa cortesía, coa súa afabilidade, porque esa cortesía de Noriega, esa afabilidade de Noriega ten un fundamento máis que filosófico sagrado, é que Noriega agradecía a creación, sentíase criatura de Dios, sentía que todas as cousas, todos os homes, todas as vellillas, todos os labregos, hasta as pedras e as carballas, os campos das feiras e as fontes e os camiños mallados para as peregrinaxes, eran obra de Dios, e por iso na súa cortesía, na súa bondade, na emoción de silencio con que recibía todo o mundo, había un tributo á gloria del Señor. Hai outros que viven no Génesis, é dicir, no momento en que Deus crea as esferas e os mundos e os destinos e todo, el vivía na cousa criada. Bastaba ser unha criatura de Deus para que lle fora simpática, coa súa pobreza, coa súa fealdade, coa súa dor, coas súas vagas e coas súas ridiculezas. E por outra parte, Noriega Varela sentía dentro de sí o deber profundo de elaborar unha poesía. E ali en Trasalba, contemplando as cumes lonxanas dos montes, estas serras galegas, o Liboreiro, o Faro de Avión, a Martiñá, os montes que fan saludo aos ribeiros do Avia, miraben elos xigantescos números que se facían finos, que acudían a seu verso, que eran presencias inmortales, porque estas montañas de Galicia, meus amigos e irmáns, veñen a ser como as avoas dos ríos, e os ríos son os creadores dos paisaxes, e polo tanto en elas debemos considerar unha ternura infinda, esa ternura que o poeta desenvolvía en forma de busco, en forma de chuvia suave sobre os casquiros, sobre os bosques, sobre os castiñeiros. Despois foi a Terra Chá, a terra severa en donde triunfa a candura, a terra das abedoeiras, das hojas blancas, en donde el gustaba de celebrar a beleza das donas galegas. El celebrou nas abedoeiras que sobre as aguas frías celebran os seus desponsorios coa noite e coa lúa, celebrou a transformación da princesa e da fada, e de todas estas maravillas da noite, porque vivía mitolóxicamente en un sentido noite boa en que parece que todas as cousas se crean. E despois, finalmente, el que se consagrou a Hermo, seguindo o consello de San Xerónimo, pro cual a cidade era un inferno e o paradiso era solado Hermo, en donde se insinte o latexar, a palpitación do inmenso corazón do universo, en donde as cousas son sinxelas, fecundas e profundas,
en troques das cidades, el que seguiu tamén aquí a gran lección de Alejandro Herculano, aquel grande poeta e historiador portugués que levaba na frente esa visión da antigua montaña de Portugal coroada de ermitas luminosas ao nacer do día, e por eso nos seus libros veñen estas citas de Herculano e de San Xerónimo, e tamén ven a cita de Virgilio. O Virgilio, que según os críticos ingleses modernos, máis que un italiano, máis que un home do Mediterráneo, era un celta, porque era da Galia cisalpina, e porque tiña esa emoción profunda na natureza, e sentía a palpitación das estacións e sentía pasar as mitoloxías como grandes presencias por espírito en cabalgadas, en salayos, en suspiras e en enterros, esta profunda vocación do universo que teñen no fondo sin expresalo nos seus silencios litúrxicos e votivos os labregos de Galicia e das antiguas terras. Todo isto sentiu na Noriega, pero os derradeiros anos de súa vida, cando xa canso, envolveito no saludo de tantos discípulos, envolveito na alegría de tantos fillos e netos, algún neles están aquí presentes. E eu, que teño 80 anos, me complazco en dedicarlle o meu saludo e o meu rendimento, porque son fillos legítimos e son dignos heredeiros dun home noble, dun home regaludo, dun home pobre, dun home que vencerá a través dos séculos cando xa ninguén se acorde dos banqueiros e dos políticos a poesía de Noriega, o seu saludo co seu gran sombreiro, a súa gracia e a súa humanidade a triunfar de todas as mortes e de todos os avatares da existencia. E por iso el poder decir que a villa de Noriega Varela se pode comparar a un deses retábulos barrocos que brillan e centilean ao fondo das nosas catedrales e nas nosas iglesias. Eses retábulos en donde parece dominar sempre unha luz dourada de adeusos entrenados de outono. En eses retábulos está toda a paisaxe, están os montes, están os camiños vindo travesosamente a ribeira, están as lavandeiras batendo seus lenzos na auga fresca dos regueiros, están os homes bañando pan, están os vellos facendo a poda das viñas, está por unha parte aparecendo a primavera e por outros graves e antigos bosques profundos, moradas dos lúmenes, están decorándose cos ouros de inmortalidade. A través de todo ese mundo foi camiñando a Noriega, e nas fontes e nos camiños e en todas partes foi deixando sempre o testimonio do seu respeto e da súa arte, pero algo chamaba máis que nada: o ermo, o silencio, a montana. Claro, outros poetas galegos e outros poetas de outras culturas buscaron tamén o ermo. Temos a Pondal, o bardo Bergantiñán, que gustaba do ermo para en el recrearse coa poesía toniana e a poesía étnica dos antigos antepasados célticos. Pero Noriega vivía no presente del, a súa elmiña se entregaba, esta inmensa soedade ali se encontraba ben, e por eso decía non, esta verdadeira positura do home diante Deus, diante o mundo, diante o destino, diante todas as sortes adversas ou prósperas, porque debaixo quedan as escumas do mar, que son moi fermosas e son moi brillantes. Foron celebradas por outro grande poeta miñonense, Leiras Pulpeiro, dono tamén da arte de escoller aquelas palabras enxebres, aquelas palabras que levan en sí unha carga emocional antigua de tanto sufrimiento, de tantas pasións e de tantas esperanzas. Quedan abaixo as rosas dos vales, moi fermosas nos pazos, como nos poemas de Cabanillas, pero quedan os mantos aroucantes dos piñeirales, que van levando hasta o fondo das montañas de Galicia o canto atlántico, as endexas ou as alegrías do canto marino, pero el prefería a sede dos brallegos. Para el, a casa dos brallegos é un santuario. Cando hai neve no cume da Frouxeira, busco leña e sentado na miña lareira non me importa o tempo que faga, porque naquela leña, naquela lareira, naquel lume veía cantigar en linguas de fogo, unhas veces rindo, outras veces implorando, outras blasfemando, outras tendidas e tristes hasta convertirse en cinza. Veía toda a historia do espírito e toda a historia de Galicia, e por eso el
consideraba que os seus pazos non eran os grandes pazos barrocos dourados polo sol das tardes, polo amor, polas rosas e polas sonrisas das doras maravillosas de grandes saberes nas artes do amor que encantaran ao Inclán, non. Para el, o seu pazo era montaña. Chegou o ermo, pero non lle diu nin siquera as raíces dun carballo, nin as ruínas dun mosteiro onde os ventos da noite inde imaginaran os grandes salmos dos monxes do seu coro, cando os matutinos encenden nos píncaros das terras de Galicia a primeira esperanza do día, e o demo fuxa a reconchegarse nas covas. Non quería tampouco ofrecerlle ningoutra cousa e só lle ofreceu un penedo. Sabedes o que significa para Noriega uno destes grandes penedos da terra granítica de Galicia, que son bellos todo como o mundo, que son pedras, son rocas fillas do lume, non fillas da auga, que son raíñas que non teñen genealogía, porque a genealogía das raíñas non se discute. Outras montañas se poden discutir como os Alpes, en donde Obermann, en donde Rousseau, maravillosamente, Rousseau de neno, sentiu este encanto da soledade e as tentacións das mil deliciosas fadas que iban envolvendo nos seus bicos e no recendo das súas maravillosas cabeleiras espeiteadas. Pero Noriega preferiu en Galicia esta roca, esta pedra que é filla do lume, esta pedra en donde os canteiros ao traballar van obteniendo faíscas que significan suspiros, que significan poemas, que significan bicos de eternidade. Esta pedra é cando se curta, aparece esa entrana tan maravillosa, blanca, inocente, como unha froita, como unha alma, que é sorprendida, que non ten tempo, se incorpora pouco a pouco a historia. Por eso ergo a Noriega Varela, inmóvil, solo quixo ofrecerlle un penedo, e nese penedo hai un espello. Este espello non é espello romántico de Chopin, en donde as sonatas e en donde os amores van celebrando seus valses geógamos e románticos para caer na morte e na eternidade, non. É unha pobre puxarquiña sobre un enorme penedo. É un espello en donde non se miran raíñas, nin se miran princesas, nin o buscan as infantas de Altamira que salían polos camiños de Galicia precedidos daqueles timbaleiros e daquelas trompetas de plata que iban polos ecos propagando a súa grandeza e o seu paso, non. En aquela puxarquiña humilde, en aquel espelliño feito polas vaguas sinxelas e pobres da orfiña de Xulia galega, ali só se refrexaba as estrelas do ceo primeiro e se refrexaban unhas cuantas plantas desas plantas do ermo, porque Noriega tiña esta visión particular non dos grandes horizontes sintéticos que se poden abrander nun verso, nunha pincelada. El buscaba as cousas miúdas, as cousas que requiren séculos para ser criados, o cristal maravilloso, a cuncha do mar. Buscaba as floriñas dos toxos, sabedes, as floriñas dos toxos. Este posiblemente é un dos poemas máis célebres de Noriega Varela, ten sido traducido a todas as linguas do mundo e declara unha gran verdade e un gran consolo para nós, porque a montaña, tida por arisca, tida por pobre, tida por avarenta, é máis xenerosa de todos os cresos, porque constantemente, cada 2 meses especialmente, aínda cando as xiadas e as neves dominan con súa blancura metafísica no mundo, aparece con ese don maravilloso dos ouros dos toxos, eses ouros dos toxos que son irmáns dos ouros dos torques, deses torques que tantas veces aparecen nas terras de Mondoñedo e que son o don que deixaron os antigos celtas. Ese ouro que non é ouro completamente metálico, parece que ten alma, porque é ouro verdecente, ten algo de vegetativo, ten algo de verdor, ese ouro en que está traballada a diadema céltica de Ribadeo, esa diadema feita nunha frente de dora galega que moi ben podía ser a nosa raíña, que debía ser coronada con esa diadema céltica de Ribadeo, ese ouro de aurora, ese ouro de suspiro, ese ouro de ilusión casi vegetal, cosa se conserva en un museo de Madrid. Por eso Noriega tivo sempre esta grave responsabilidade á arte. Para ele a arte era un sacerdocio. E permitideme que use o pronombre personal que sempre pouco inmodesto, eu vino moitas veces traballar durante semanas enteiras un soneto. Odiaba a facilidade, non quería improvisar, sabía que a vida da arte é dura,
que é difícil, que é preciso plasmar en materia recia, en materia áspera, en materia resistente, este soplo fugitivo da idea que pasa e que se non se aproveita desaparece para sempre. E por eso el foi un gran sonetista. Calquera que pense nas condicións de vida de Noriega, das condicións de vida de Galicia, da particular estructura do noso espírito e da nosa historia, pensará que o soneto debe resultar unha cousa un pouco demasiado paraciana, un pouco demasiado académica. Non, o soneto é unha prova. O soneto é como a concha, que na súa brevedade, na súa figura ten a concavidade e a gracia os movimentos do mar, como cristal en que un mineral alcanza unha figura lóxica, unha figura consecuente, unha figura casi conceptual, ven a ser como unha flor, e por eso Noriega, o soneto que desde Petrarca hasta Rilke, ven a ser a prova dos grandes poetas, a urna en donde guardan as súas vaguas, en donde guardan as súas esperanzas, e tamén as súas tinzas endesamaiciadas, foi traballada por Sonet, por María Noriega, dunha maneira serial. E por eso eses 20 ou 21 sonetos que figuran no libro do Hermo son unha das cadeas de preseas, das presencias motivas, os regalos máis fermosos que calquer lingua románica ten feito a eterna belleza. E Noriega Varela, por eso, sentindo fondamente a Galicia, todos os camiños, todas as aldeas, os fumos apagados, os cantos vellos, as xenerosías que se iban extinguindo, as festas que iban desaparecendo pouco a pouco, este sentimento epitalámico nostálxico, amou profundamente a Portugal. Amou a Portugal e como sonetista tiña polo grande maestro aquel espírito metafísico e atormentado, víctima dunha pasión fatal que chamou Antero de Quental. Ali onde o mar, aqueles sonetos de Antero de Quental, ele os sabía recitar dunha maneira verdadeiramente tráxica e maravillosa. Cada palabra parecía vestirse de novos nervios, de novas follas, de novas sonrisas para caer naquela profunda decrepitude da morte e da conciencia do infinito. Especialmente amaba o derradeiro soneto daquela soberbia ofrenda que el fixo os númenes da morte do destino Antero do Quental. Na man de Deus, a súa man dereita, reposou ao final meu corazón. Como crianza en lóbrega xornada que a mai levou colo asallada e atravesa sorrindo de repente, sorrindo docemente, selvas, mares, arellas do deserto, dorme teu sono, corazón liberto. Dorme na man de Deus, eternamente. Pero Noriega Varela seguía moi ben co seu corazón, tiña que dormir na man de Deus, pero non había ser un sono oscuro, un sono infinito e budístico, un sono sin despertar, había ser un sono de maravillas da lei, había ser o soño o ceo concebido por Noriega Varela, como ese cuadro que fai pouco torpemente intentamos aquí describir, como ese retábulo transmitido na realidade das almas, en un tempo en que non hai tempo, en un mundo en que non hai as condicións do mundo, en un mundo en donde non hai xuicios sintéticos ni a priori, sino que todo é esa intuición profunda da verdade, esa intuición que só os filósofos e os poetas, como Platón, como outros grandes, souperon un pouco inquirir neste mundo. E por eso Noriega é grande entre nós, e por eso Noriega é celebrado en donde quera que foi conocido. Eu recordamos perfectamente que unha tarde, para polo mes de agosto, polo verão quente do 1915, recibiuse unha carta en francés. Esta carta viña do Báltico, das orelas do Báltico, e en ela un señor, cuyo nome non recordamos, agradecía a Noriega o ben que lle fixera cos seus versos das longas noites de prisión, prisioneiro de rusos, era un danés, prisioneiro de ruso no frente oriental da Prusia, en aqueles lagos mazurianos donde desenvolveron grandes tragedias da Primeira Guerra Europea. E aquel home tan lonxano a España, tan lonxano a Galicia, sentía profundamente a belleza dos versos de Noriega e lle agradecía o ben que lle fixera. E así temos que eu sempre que vou seguindo o curso do Tánega, o río sagrado que criamos nas montañas de Ourense, para que cantiga as súas herexías na terra de Portugal, cando chego a casa do poeta Teixeira de Pascuais, frente ao Marón e ao Maronciño, ali
en medio daquela beleza de recordos en donde por todas partes latexa a presencia do gran poeta de Xera de Mascuais, o poeta de Maranos, o poeta de Bennos Hermos, o poeta que supo imaginar o paraíso e a caída do home dunha maneira maravillosa, ali, entre as lembranzas de Unamuno e as lembranzas de Carducci, e da guerra conxunqueira de tantos poetas, ali está presente, como viva sempre, a memoria e a presencia de Noriega Varela, pois foron grandes e senlleiros amigos. E por iso, meus amigos e irmáns, en este momento, eu xa dixen ao principio desta intervención, era preciso o silencio das carballeiras en esta hora de outono, xa un pouco tocada polas azas dos ánxeles misteriosos, da caída das follas e do misterio das noites, cando as noites medran, cando o toro tende seus fíos feiticeiros e súas empresas, cando se prepara ese tempo que dice Fray Luis de León, xa o tempo, xa el tiempo nos llama a los graves estudios das longas noites. E por iso aquí eu viñen chamado moi honrado, viñen chamado non como literato, non como orador que non o son, viñen chamado como amigo de Noriega. E como amigo de Noriega, eu quixera nestes momentos a súa fantasma, a súa sombra, sorridente, gentil, humana, xerosa e cristiana, estreitar entre os meus brazos como moitas veces o estreitei, entre a Salva e en moitas terras de Galicia. E eu, que estou en octoxenario e estou chegando ao final do camiño da miña vida, vendo tantas rapaciñas fermosas, vindo tanta xente nova, lles digo, non vos piedes as apariencias do mundo, non poñades o empeño de vosas forzas e de vosos traballos de riqueza nin nos automóviles nin na grandeza este exterior desta forma dominante de burguesía imperativa que vai dominando o mundo. Pensade que todo isto desaparecerá e guardade sempre no voso fogar, nesa chama do voso fogar que está mantida coa leña máis íntima das almas, que está mantida coas polas da carballa de vosa descendencia, en esa chama que ende xa máis apagará, mantédela sempre cos versos dos poetas que nunca dixeron mentira, que sempre dixeron verdade, que sempre sementaron fortunas e esperanzas, e tende sempre aquí en este recanto dos montes, en este hortos clausos de Mondoñedo, coa súa vida de salmos penitenciales e monásticos, e coa súa vida de cidade parciana e fidelísima, mantén sempre a lembranza do poeta que foi pobre, que foi puro, que foi labrego, que foi insigne, porque esa chama os ha de calentar os vosos corazóns e nunca haberá en ela nin mentira nin engaño, senón somente esa paz das almas, esa esperanza infinita, consecuencia das esperanzas tendidas por as palabras divinas que non poden mentir sobre o mundo, e así Mondoñedo celebrará sin busto e sin monumentos, porque o monumento de Noriega está nos corazóns, está nos pelos da montaña, está nos cantos das rapazas que repiten seus versos, e así seredes sempre dignos de que un día feliz en esta terra de Mondoñedo nacera, como dixo fai un momento o poeta premiado, nacer este maravilloso poeta que é o vosso galardón, que é a vosa gloria e o mellor timbre do escudo deste ilustre cidade antigua e orgullosa.